Case un milleiro de cepas cortadas e máis de 100.000 euros en perdas. É o duro golpe o que se enfronta a cooperativa vitivinícola Viña Moraima, en Barro. Alguén sabotou o viñedo máis próximo ás súas instalacións a pouco máis dun mes da vendima. Que tal? Moi boa noite. Xa presentaron denuncia ante a Garda Civil, aínda que polo de momento non hai pistas sobre quen foi o autor ou autores do ataque. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Novo accidente nas piscinas naturais do río Pedras. O Pescaún foi mobilizado para evacuar a unha persoa que resultou ferida tras unha caída nunha zona de difícil acceso. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés denuncia 2 episodios de violencia sufridos por parte de sanitarios. Rexistráronse a pasada fin de semana nos puntos de atención continuada de San Roque, en Vilagarcía de Arousa e o Grove. A AMPA do Colexio Brea Segade en Taragoña denuncia as carencias e os problemas estruturais que padece o centro. Piden unha solución urxente. O albariño da Adega Bionta é o mellor da anada 2023 da denominación de orixe Rías Baixas. Fíxose co ouro na cata concurso da festa do Albariño. A prata foi para Noelia Bebelia da subzona de Soutomaior e o bronce para Xión da Adega Atis, localizada en Meaño. O 14 de agosto comeza en Vilagarcía outra das citas grandes do calendario do Salnés. As festas de San Roque arrancarán con pregón dende a Casa do Concello do xornalista Alberto Avendaño e o concerto de Guadi Galego. Estamos nas novas do día, comezamos. Rescatada unha persoa tras sufrir onte domingo unha caída nas piscinas naturais do río Pedras, na Pobra do Caramiñal. A muller foi evacuada no helicóptero do Pescaún ao atoparse nunha zona de difícil acceso para os equipos de emerxencias. Novo accidente nas piscinas naturais do río Pedras. Os bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira tiveron que desplazarse na tarde de onte ata a zona para asistir a unha persoa que resultou ferida tras unha caída. Ata o lugar foi mobilizado tamén o helicóptero do Pescaún, xa que a muller atopábase nunha zona de difícil acceso para o seu rescate a pé. Debido a como estaba o camiño de acceso por onde tivemos que acceder e para poder rescatala e evacuala da zona, pois tivemos que solicitar a colaboración do Pescaún para poder evacuala hacia o hospital. E nada, en principio era dolor na perna e nada máis. Por desgraza, este tipo de sucesos son bastante habituais durante o verán, xa que á zona acoden numerosos visitantes atraídos pola beleza do entorno natural. Sí, no río Pedras é bastante habitual, creo que afortunadamente este ano pois é no verán é a primeira que tivemos no verán, esperemos que non haya máis. Hai bastantes carteles indicando como se debe ir, o que se debe facer o que non se debe facer sobre todo, e bueno, esperamos que non teñamos moitas máis intervencións nesa zona, porque se te digo, o camiño de acceso para os medios de emerxencia está complicado. Ademais dos bombeiros, os equipos de emerxencias sanitarias do 061 tamén colaboraron no rescate, Garda Civil e Policía Local e Protección Civil da Pobra. Foi unha tarde e noite bastante movida para os equipos de emerxencia de Garda. Ademais do rescate nas piscinas do río Pedras, os bombeiros tiveron tamén que acudir a 2 incendios. O primeiro deles rexistrábase ao redor das 8:30 da tarde na parroquia ribeirense de Carreira, afectando a terraza exterior da taberna do Argentino no lugar de Campos. O establecemento atopábase pechado nese momento. As lapas afectaron a unha zona na que había unha grella e estendéronse polo mobiliario da terraza e a fachada do inmoble. O outro incendio producíase horas máis tarde, sobre as 11:30 da noite, na antiga escola unitaria de Escariz, na parroquia boirense de Lampón, actualmente en estado de abandono. O parecer o lume orixinouse en varios puntos da planta baixa do inmoble, onde había almacenados diversos mobles e roupa. Todo apunta a que foi intencionado. Duro golpe o que sufriu a finais da semana pasada a cooperativa vitivinícola Viña Moraima no concello de Barro. Na mañá do venres, os socios atoparon cortadas máis de 900 cepas dun viñedo próximo ás súas instalacións, algunhas delas centenarias. Non saben quen está detrás destes feitos que xa foron denunciados ante a Garda Civil. Cifran as perdas causadas en máis de 100.000 euros.
Case un milleiro de cepas totalmente cortadas é o panorama que o venres se atoparon os socios da cooperativa Viña Moraima no concello de Barro. E cando veu de comer o enólogo xa se extrañou porque veu moito seco na viña e ao pasar por debaixo das parras, cando se deu conta o home, a mí se me chamou casi chorando e dixe, isto teño que darche unha mala noticia. E eu, que pasaría? Cortaron as cepas da viña. Dende a cooperativa están convencidos de que non foi un traballo sinxelo, non desconfían de ninguén, pero sí pensan que houbo máis dun implicado. Pensamos que tuvo que ser máis dunha persona porque son 7.000 metros de terreno e cepas gordas como hai as cepas centenarias. Entonces unha motoserra de batería non a corta moi facilmente. Tuvo que levarlle moito tempo. E depois as cepas novas xa cunha cizalla, esa claro, é dar un corte e xa vai. Cepas que plantamos nós hai 4 anos, ademais nunha época en que necesitamos viño tamén. O acontecido é un duro golpe para a adega. A nivel económico suporalles unha perda de máis de 120.000 euros, pero o valor das cepas centenarias é incalculable. Sino tamén por lo que significa de historia, de cuidar o territorio, de mantelo, esas cepas que falamos que teñen 100 anos, non é unha plantación que poidas recuperar o ano seguinte, por moito que nos poida doer esta colleita, nos non podemos chegar a primavera que ven, plantar e recuperarnos, non, nos perdemos esta colleita e varias, e ademais eso, pues, co valor incalculable que teñen as cepas que son antigas, claro. Hai que arrancalas porque non poden quedar as raíces aí, porque senón pudren as novas que plantemos, comprar cepas novas, e vamos a perder 4 ou 5 anos de produción, que o que esta viña pode producir, solamente a produción dos 4 anos non baixa de 70.000 euros. Xa o propio venres presentaron denuncia ante a Garda Civil. Confían en que alguén poida chegar a algunha pista que sirva para dar cos responsables. Mentres os socios xa pensan en como superar esta sabotaxe e seguir traballando para levar Viña Moraima adiante. Creo que agora o que temos é que parar, respirar, deixar de chorar, porque choramos moito con isto. Respirar e plantexarnos eso, facer o noso plan, pues eso, 5 anos máis tarde e con menos cartos para poder afrontar o que nos ven diante. Pero a nosa idea é seguir para diante, claro que sí. Que nos fixo isto, si era a propósito por nós, que pode estar tranquilo que nos imos a ir. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés condena os últimos episodios de violencia externa sufridos por parte de profesionais sanitarios rexistrados a pasada fin de semana nos puntos de atención continuada de San Roque en Vilagarcía de Arousa e o Grove. O incidente máis salientable tivo lugar durante a garda da noite do sábado 3 de agosto no PAC de San Roque, xa que foi necesaria a intervención de varias dotacións policiais. Un paciente con síntomas aparentes de intoxicación etílica e alterado accedeu ao centro sanitario para ser atendido. No transcurso da asistencia, xa dentro da consulta, comezou a tratar de agredir tanto o persoal médico así como o vixiante de seguridade e a lanzarlles o material sanitario e outros obxectos que se atopaban no box. Este usuario tivo que ser reducido polos axentes da policía e en primeira instancia trasladado ao Hospital do Salnés polo estado no que se atopaba. O facultativo recibiu un empurrón e o persoal de seguridade, ao tratar de protexer o resto, lesionouse nun dedo. En canto ao incidente rexistrado no PAC do Grove, tratouse dunha agresión verbal dun paciente a unha enfermeira, o que requiriu igualmente da intervención do persoal de seguridade, aínda que neste caso o doente atendeu a razóns e cesou a súa actitude violenta. A Asociación de Nais e Pais do Colexio Brea Segade de Taragoña denuncia as carencias e os problemas estruturais, principalmente no que ten que ver coa seguridade, accesibilidade e eficiencia enerxética que presenta actualmente o centro educativo. Piden que se acometa a máxima urxencia posible unha reforma integral do colexio. Dende a AMPA do Colexio Brea Segade din que non é un problema novo e que xa o levan demandando desde hai moitos anos. Sinalan que o centro educativo construído xa hai 40 anos presenta innumerables deficiencias que deben ser solucionadas dunha vez por todas.
Segundo eles, xa toca e non valen máis parches. Pídenlle ás administracións con competencias, nomeadamente a Consellería de Educación, que tome cartas no asunto. Tuberías de agua, ventanas, caldeira, plaquetas que caen, que se están desprendendo todas, o que é todo o pasamáns, todo que hai alrededor, estás tamén solto. En unha desas un rapaz cólgase e cae abaixo. É que hai moitísimas cousas que hai que solucionar aquí, entre ventanas, portas que non cumplen a normativa. Hai algún problema de accesibilidade de algún neno que con problemas de mobilidade queira acudir ao noso centro, non pode. Cando temos todas as facilidades do mundo para que se poda poñer ou un ascensor, ramplas e todo eso, porque a normativa é o que di. Pero os problemas que denuncian non afectan tan só as infraestructuras. Dende o colectivo aluden tamén ás carencias en materia educativa. Segundo eles, non se está a cumprir tampouco a ratio de alumnos por aula, poñendo como exemplo o que acontece coa clase de terceiro de primaria, que conta con 25 alumnos, dos cales máis do 40% teñen necesidades especiais, para os que é necesario profesorado especializado que non teñen. Seguramente, antes de que termine o curso, outro neno xa teña tamén os papeles. Estamos falando de 2 nenos con unha minusvalía de máis dun 33%. En ese caso, contabiliza como 27, non serían 25. Vale, pasámonos do ratio que por lei nas leyes é o que establece. Non nos están facendo absolutamente caso ningún. No último pleno, a entidade trasladou tamén esta problemática á Corporación Municipal, na busca de apoios, conseguindo o respaldo unánime de todos os grupos con representación municipal. O que vamos a facer é que queremos unha solución ya, porque senón os nenos seguramente en setembro non van a ir ao cole, porque nos vamos a opoñer todos. Isto é un peligro. Non podemos seguir así. Se non nos fan caso, a ver que medidas tomamos, pero nós non lle vamos a permitir traer os nenos con estas condicións. Xusto Ordóñez presentou a súa renuncia como concelleiro do BNG de Rianxo. A nova que caeu con sorpresa na vila de responder a motivos persoais. Ordóñez ocupou o cargo de concelleiro de Deportes durante os 2 últimos mandatos liderados por Adolfo Muiños. Na actualidade exercía de portavoz municipal da formación, da que foi ademais cabeza de cartel e candidato a alcaldía nas pasadas eleccións municipais. Dende a Asamblea Local quixeron agradecerlle o seu traballo e dedicación durante estes preto de 10 anos que estivo ligado á política municipal. A súa renuncia farase oficial no vindeiro pleno, previsiblemente xa en setembro. Bandeira azul que de calidade, Galicia calidade e ese de sustentabilidade son as 4 certificacións das que pode presumir o Club Náutico de Portonovo en Sanxenxo. Este mediodía celebrouse o izado das distincións, confirmándose como o único club da provincia de Pontevedra que conta con todas elas. Estas 4 bandeiras confirman os usuarios que se atopan nunhas instalacións de calidade certificada. Dende hoxe a bandeira azul, o que de calidade, o distintivo Galicia calidade e o S de sustentabilidade ondean no Club Náutico de Portonovo en Sanxenxo. Para mí es un orgullo como presidente de este club que sea el único de la provincia de Pontevedra que tiene todas las certificaciones y de Galicia es el segundo. Con Portosín. Somos los 2 únicos clubes náuticos o puertos deportivos que tienen todas las certificaciones que podríamos tener como náutico deportivo, ¿no? Para manter estes distintivos, o club realiza un forte esforzo inversor para garantir a calidade e a sustentabilidade das súas instalacións. Recentemente realizaron actuacións como a renovación do solo dos pantaláns ou cambios na estrutura de aguante dos paneis. Reiterar pois esa satisfacción por ver como medra en calidade este sector que desde logo pois ten moita vida e ten moita vida no eido tamén da sostibilidade. Cabe destacar que a provincia de Pontevedra aglutina 7 das 11 bandeiras azuis outorgadas este ano aos portos deportivos galegos, un galardón que, ademais de garantir a calidade das instalacións e dos servizos, supón un reclamo turístico e empresarial. O interés no recoñecemento da calidade significa un avance nunha parte importantísima no sistema portuario galego e que nos tentaremos de seguir promovendo cunhas iniciativas da man de Turismo de Galicia que creo que se poden ver cada día. Tan só o Real Club Náutico de Portosín no concello coruñés de Portodosón conta tamén con estas 4 certificacións. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado.
O Albariño da Adega Bionta é o mellor de 2023 da denominación de orixe Rías Baixas. Fíxose co ouro na cata concurso da festa do Albariño. A prata foi para Noelia Bebelia da subzona de Soutomaior e o bronce para Xión da Adega Atis, localizada en Meaño. A entrega de premios fíxose como sempre tralo xantar oficial que despide a festa dende os xardíns de Torrado. O Albariño da Adega Meañesa Bionta é o mellor da anada 2023 da denominación de orixe Rías Baixas. A elaboración fíxose co ouro da cata concurso da festa do Albariño de Cambados. A prata, pola súa banda, marchou para Soutomaior, para a Adega Noelia Bebelia. No hay ningún premio que tenga la trascendencia y la importancia de la fiesta de Cambados. Y es un premio que enseguida se nota sobre las ventas. El día siguiente, o incluso desde la hora siguiente, ya se empieza a notar. Por eso una satisfacción enorme, ¿no? Nosotros llevamos relativamente muy pocos años, es la 5ª edición en la que nos presentamos y bueno, súper contentos porque de las 5 ediciones salimos premiados en 3, con lo cual es una estadística enorme, brutal, sí. O bronce recaeu noutra adega meañesa, Atis, co seu Xión. Os viños destas 3 adegas foron os escollidos polos catadores entre as 61 marcas que participaron nesta edición da cata concurso, a 36ª. Bueno, é ben certo que os que o levan os premios son viños bons e chegaron á final e pasaron á final. Por lo tanto, eu, como non podía ser de outra maneira, quero felicitalos, dalle os seus parabéns e de seguir así, que sigan así traballando ben, porque é o ben deles. A entrega foi o colofondo xantar co que tradicionalmente se despide a festa do Albariño de Cambados. Despediuse así unha edición multitudinaria na que non se rexistraron problemas salientables. Pero en términos xerais e tendo en conta o volume de xente que acudiu estes días a Cambados, creo que podemos todos os veciños e veciñas de Cambados, Concello, Capítulo Serenísimo, Consello Regulador, todos os que dunha maneira ou outra, corpos e forzas de seguridade do Estado, Policía Local, etc., podemos congratularnos de que saíra todo ben. Presumamos do noso sector primario, que tanto caracteriza a Galicia, que hoxe é sinónimo de innovación, de vanguarda, pero tamén sen esquecer o cariño co que se trata o produto. Presumamos dos nosos viticultores e adegueiros, preservadores da paisaxe e dinamizadores económicos. Na carpa instalada en Torrado reuníronse máis de medio milleiro de persoas. Ademais da entrega de premios, entregouse tamén o recoñecemento do Concello, a Folla de Ouro. Como é tradición, foi para a pregoeira deste ano, a mariscadora cambadesa Victoria Ubiña. O xantar prolongouse ata ben entrada a tarde e foi o acto de despedida, pero a xornada comezou xa pola mañá con outras das citas ineludibles da festa do Albariño de Cambados. O patio de armas do Pazo de Fefiñáns acolleu o acto do capítulo Serenísimo. Ser damas e cabaleiros do capítulo non é o recoñecemento dun día, é ser embaixadores deste viño e da cultura galega por todo o mundo. La capa acredita como valedor de la causa del Albariño. Y si hacemos bien las cosas respecto al Albariño, estaremos haciendo las cosas bien respecto a otras circunstancias muy importantes en Galicia. Estamos creciendo mucho, estamos abriéndonos hacia el exterior. Esta denominación, todos los vinos aquí se producen, no se entendería sin esa vocación exportadora que empezó saliendo del pequeño círculo de lo que era el Sandés, se fue extendiendo a Galicia como un vino de enorme calidad, luego al resto de España y ahora estamos en muchísimos sitios del mundo. O Albariño sumou así 5 novos embaixadores, ademais de Luis Sánchez Merló, abogado e director xeral no Ministerio de Relacións coa Comunidade Europea, recolleron a súa capa a conselleira do Medio Rural María José Gómez, a adegueira de bodegas rectoral do UMIA Miriam Vázquez, o presidente da Deputación de Pontevedra Luis López e o viticultor e socio fundador de bodegas Martín Kodax José Ramón Villanueva. No marco do acto tamén se fixo entrega das follas de prata das distincións aos xovenes albariñenses e os albariñenses de honra. Este último recoñecemento que recolleron a Confederación de Empresarios de Galicia e esta casa, Canal Rías Baixas. Este foi o primeiro capítulo que dirixiu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e exerceu de gran mestre o non poder asistir Alberto Núñez Feijóo, que se está recuperando despois de sufrir un desprendemento de retina.
A Asociación de Familias Monomarentais de Galicia, Fagamos, desenvolverá durante os meses de agosto e setembro a actividade Moito que facer. Trátase dunhas xornadas itinerantes polas 4 provincias galegas co obxectivo de sensibilizar a poboación na importancia de que a igualdade, a conciliación e a corresponsabilidade se entendan tendo en conta a diversidade familiar da nosa sociedade. A primeira destas citas terá lugar en Noia. Será este vindeiro mércores 7 de agosto na Rúa do Curro. Esta mañá presentábanse en Noia as xornadas itinerantes que a Asociación de Familias Monomarentais de Galicia, Fagamos, desenvolverá durante os meses de agosto e setembro por toda Galicia, baixo o lema Moito que facer. A primeira destas xornadas terá lugar precisamente na Vila Noiesa, da man da Concellería de Servizos Sociais. Será este vindeiro mércores e nela realizaránse actividades dirixidas ao público en xeral, incluindo unha charla informativa e un faladoiro. Inma ven a presentarnos unhas xornadas que van a facer, que se levan por título Moito que facer. Van a ser durante 2 meses por toda Galicia. E a primeira xornada vai a ser aquí en Noia, o 7 de agosto, no Coliseo Noela, entre 10 e 2 da tarde. Estas xornadas trátanse de un grupo de actividades itinerantes por 24 localidades galegas nas 4 provincias, nas que o que se pretende é sensibilizar e formar a sociedade, a poboación en xeral, en materia de corresponsabilidade e cuidados. A través destas xornadas, o que se pretende poñer a atención na situación das familias monoparentais, nas que é unha soa persoa proxenitora quen se ocupa do sostemento da familia. A percepción que temos desas dificultades para a conciliación e para acadar que a corresponsabilidade sea unha corresponsabilidade social, onde todo o mundo se implique nela, non solamente as persoas que coidan, que, como sabemos todos, sempre son maioritariamente mulleres, polo tanto vai ter unha perspectiva tamén de xénero, non? O calendario completo das xornadas, con todas as datas e localidades, pode consultarse na propia web de Fagamos, www.fagamos.com. As inscripcións pódense facer tamén a través da propia web ou na mesa informativa o mesmo día da xornada. Xa queda menos o vindeiro 14 de agosto comeza en Vilagarcía outra das citas grandes do calendario do Salnés. As festas de San Roque comezarán o 14 co pregón dende a Casa do Concello do xornalista Alberto Avendaño. Dará inicio así unha axenda con concertos prácticamente a diario. Pasarán por Vilagarcía, Guadigalego, Café Quijano, Anebisuit e Antonio Carmona, entre outros. Pero o día máis agardado será o 16, coa Festa da Auga. Trala a procesión de San Roque, coa súa chegada a capela cara ao mediodía, desatarase a loucura nas rúas vilagarciás. Será imposible fuxir da auga que cae dende cada ventá. A multitudinaria festa prolongarase ata ben entrada a tarde. Falámoslles agora de baloncesto. A Alameda Noiesa acollerá os días 17 e 18 deste mes de agosto unha nova edición do torneo de baloncesto 3x3 organizado polo Club Baloncesto Noia. Estará aberto a todas as categorías dende sub-12 ata senior. A Alameda Noiesa acollerá os días 17 e 18 deste mes de agosto unha nova edición do torneo de baloncesto 3x3 organizado polo Club Baloncesto Noia. A actividade estará aberta a todas as categorías, dende sub-12 ata senior. Imos ter todas as categorías, desde sub-12 pasando por sub-16, que é tanto femenina como masculina, senior, que tamén temos masculina e femenina, e despois, por último, pois a categoría de amigos de Tenín, que é a persoa que facemos homenaxe por terceiro ano consecutivo, que é pois a categoría de veteranos. Vai empezar sobre as 10 da mañán e vai terminar sobre as 8 ou 9 da noite en función do número de equipos. Este ano levamos un número maior que os outros anos nestas fechas, xa que solíamos ter moi poquinhos, a xente toda apuntas ao final, e agora xa temos 15 equipos, entonces pois prevemos que un ano máis nos superemos co número de inscritos. Nada, o ano pasado tuvemos 61, xa unha cantidade importante, máis de 400 xogadores e xogadoras, e agora, pois, bueno, intentaremos romper unha vez máis este récord, quere dicir que estamos facendo as cousas ben. Coa actividade colabora o Concello, que ve neste torneo unha nova aposta polo deporte, en concreto polo baloncesto. Temos que agradecer tanto o traballo durante a temporada con todos os chavales e
incluso co equipo senior, e por esta actividade que nos fan todos os anos aquí na Alameda, que é moi atractiva, tanto na competición de baloncesto como no concurso de mates e todo. Decir que están a tempo todavía de facer as súas inscripcións a través do código QR que aparece nos cartéis que poñemos nas publicacións e que colgaremos nas distintas instalacións deportivas da nosa localidade, e a través do Instagram do club de Básquet Noia. No caso de que as condicións meteorolóxicas non foran favorables, o torneo disputaríase no pabillón Alonso Rodríguez. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá, Canal Rías Baixas, a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.